é fundamental. O álbum Nós, no plano gráfico, Cousas, no plano literario, é a humanidade galega. Entón, aquí aparece o referente de negación, do que non queremos nós, é dicir, a cultura nacional, a tauromaquia. Isto era toros en Santiago, ao principio, a estampa, pero despois doulle unha volta máis o paisano, a ver se vexo a flechita, porque, bueno, entón, ou para tocar a gaita compre máis folgos que para tocar a guitarra. Outra, está marcando como nos definimos, non? É así como se define a humanidade, porque vos dire, eso de nacionalistas. Bueno, a ver, o mundo, a humanidade está formada por nacións. Unha das primeiras obediencias que ten o cidadán e a persoa ao nacer é coa súa nación, coa súa lingua, coa súa base material. E a ver, por moito que digan os teóricos políticos, o mundo mariñeiro, anos de exceso de sardiña, anos de abundancia e anos de falta, e a xente exposta os labregos, os escravos do fisco, o mundo dos nenos tan collido con tanta tenrura que comerá o rei, comerá azúcar. O galego con esa nena tan, bueno, vedes as mans descomunais que ten o labrego. Por que non habla castellano, señor Pedro? Ai, meniña, en galego nunca se escribiron os recibos da contribución. Reparemos tamén que antes da súa obra literaria, así de inicio, os pés de estampa son unhas consignas tremendamente literarias, parecen de campaña. En Galiza non se pide nada, emígrase, non? Entón, é a idea de que a explosión demográfica nosa, a válvula de escape é a emigración, non pode ser desde o punto de vista humano, desde as causas, consecuencias. É un núcleo importantísimo, non? O fracasado da emigración. Esta estampa era meu pai antes, había un vello. Eu non quería morrer alá, sabe, meu pai, e quitouno porque ese traxe do americano aí colgado, o home que ven tísico, encobeirado a morrer, e a velliña, pois, é como dimos entendidos da Universidade, a Mater Galaequia, esa. O outro referente do nacionalismo galego, algúns ten o componente social, as clases populares, e o componente de liberación nacional. Entón, reintegración con Portugal, eso que nos a Confederación Ibérica, non? Que pinta? Isto non é un estado moderno, falta Portugal aí, na beira do Miño, e os da banda de lá son máis estranxeiros que os de Madrid. Non se soupo que lle contestou o vello. Outro referente, claro, non? As loitas por excelencia nacionalistas foron as de Polonia e sobre todo as de Irlanda, eran a nación céltica, e aquí vedes da revista Nós estaba "Érguete, Pelegrín, que o paxaro da morte está en riba de ti". Érguete, como en Irlanda, érguete e anda. É dicir, que é unha especie de activista, eso, que ten aí o abutre, estamos anestesiados, estamos dormidos. Hai que loitar como loitaron os irlandeses contra o imperio máis poderoso do mundo, e non era unha colonia que estivera lá no Vietnam, é que estaban ali ao lado, non? Os abocaron a emigrar cando a peste da pataca, masivamente como nós, emigramos por milleiros e millóns. Ben, remata así, porque Castelao falle unha impugnación a todas os grandes principios, a lei, canto pese como fede, a xustiza, a verdade, a felicidade. Ou isto parece aquelo de Curros, o señor Deus, que saía coas súas barbas a pasear por riba das nubes e miraba os quintos, a emigración, os labregos. E este é o mundo que fixo Deus. E aquel dicía, se eu fixen tal mundo, que o demo me leve, dicía o propio Deus. Aquí tendes a Cousas, un dos máis
chamanlle a Marquesiña, e os seus veciños ende xa máis se calzaron, vai á fonte de Pelicapatacas, este é a fonte do Pazo d'Oca no Concello da Estrada, se me parece ali na entrada, é unha cousa tan mínima, non? Bueno, pois así son as cousas. Algún técnico erudito, eminencia, ponse a dirimir. Castelao non é un bo escritor, non é un gran escritor, é un bo escritor, unhas voltas que lle dan as cousas tan complexas, diste, mire, a ver, nun relato destes hai un mundo. Nun dibuixo de Castelao hai unha novela, como di el, nos 50 homes por 10 reais. Bueno, imaxes do elefante, o negriño Panchito, imos tarde se non líamos un texto, non? Podedes ler o negriño Panchito, que é un negriño que ven das Américas e se fai galego, non? Que pretende Castelao con este relato antes de escribir o sempre en Galiza? Porque isto é dos anos 27, 28, do segundo libro de cousas. Parece ser que este era un xogador do Pontevedra que había, onde ele tomou a idea da realidade. Que pretende? Que nós como pobo e nós como ideoloxía non podemos ter ningún atisbo de racismo. E estamos nunha Europa que leva no ADN a supremacía, ao eurocentrismo, a xerarquía. Somos superiores porque temos que civilizar o mundo. E iso ainda é o que están facendo tamén os americanos, os norteamericanos. O seu destino manifesto é gobernar o mundo. Entón, por eso, plantaron 700 bases por todo o mundo e poñen a lei e poñen todo. Entón, o nacionalismo racista é condenado por Castelao. Fixádevos que isto é nos anos 20, cando as teorías racistas estaban en boga, e a Francia da Revolución e todo eso ten detrás todo este racismo e todo este desprezo cara aos africanos en Inglaterra e todos os... E incluso aquí no propio nacionalismo galego pois había flirteos de... Ben, Castelao interpreta o relato de Panchito no Sempre en Galiza e di eso mesmo, non? Por se temos algunha dúbida, di, iso é unha interpretación que faz ti, que eres antirracista. Non, fai no Castelao. O sol é único en todos os lugares, pero fai negros en África e brancos aquí. E a nosa terra ten poder dabondo para facer brancos os negros, di así con esto. Aquí tendes un esbozo, un embrión de os dous de sempre. Aquí unha cousa moi boa, unha rúa nun porto lonxano, unha cousa para entender o complexo de inferioridade colonizados que temos os galegos que andamos polo mundo, dous mariñeiros que finxen ser francés ou inglés, entre un taberneiro onde emborracharse descubre que era o taberneiro, o pai de Migueliño, o drama humano desde a emigración, o amor entre os vellos, dous vellos que tamén tiveron mocidade, que se coñeceron. Por eso que dixeron algunhas feministas burguesas no ano 86 que Castelao non entendía o amor entre os vellos, que era reaccionario, non? Non digo que tivera unha conciencia feminista van la letre de vanguardista, pero a cantidade de mulleres que el pinta, a cantidade de textos que el defende